30 pode parecer só un número, non si, pero non o é. Detrás del están as historias de 30 persoas, 30 familias esnaquizadas, 30 vidas que se perderon para sempre. Imos viaxar no tempo. Onde? As minas de Fígols, ali no Berguedá, en Barcelona. E cando? En 1975. Este lugar, esta data, mirade, quedaron grabados a lume na memoria colectiva da minería, e por unha razón terrible. Unha traxedia. O que imos facer aquí é precisamente iso, deconstruir o que pasou. Pero ollo, non se trata só de lembrar, que tamén, senón de entender. Imos coller as ferramentas que nos dá hoxe a prevención de riscos laborais e poñelas sobre aquel accidente para ver por que pasou. E a pregunta clave de todo isto, como se podería ter evitado? Entón, para sacar algo en limpo de todo isto, para aprender as leccións, o primeiro paso é inevitable. Temos que volver atrás e reconstruir con todo o detalle posible que pasou exactamente naquel día fatídico. E ollo, para entender de verdade o que pasou, non abonda con saber o día, hai que entender o momento histórico. Pensemos niso. Estamos en 1975, son os últimos días do réxime de Franco. Os direitos dos traballadores, pois, simplemente non eran como os de hoxe. Falar de sindicatos libres era unha utopía, e queixarse das condiciones de seguridade, pois era buscar un problema, unha represalia ou, directamente, o despedimento. Había unha cultura do silencio, e esa cultura, como veremos, foi mortal. O que pasou ali abaixo foi literalmente unha reacción en cadea. E foi rapidísima, devastadora. A ver, primeiro, imaginade a escena. A ventilación non era suficiente, así que o gas metano, o que os mineiros chaman grisu, foise acumulando, ata que a mestra co aire foi explosiva. Despois, o detonante, unha faísca. Unha simple faísca dun equipo eléctrico calquera que non estaba protexido. E aí, bum, a primeira explosión. Unha lavarada de grisú que avanzou máis de 200 metros. Pero a cousa non parou aí, nin moito menos. A propia onda expansiva levantou todo o pó de carbón que había polo xan e polas paredes, e ese pó converteuse no combustible para unha segunda explosión, moitísimo máis grande, máis potente e moito máis letal. Moi ben. Entón xa temos claro o que pasou, pero en prevención de riscos o que é só a punta do iceberg. O que nos interesa de verdade é o porqué. Así que agora imos cambiar de chip. Deixamos a reconstrucción dos feitos e poñemos o casco de técnico de prevención. Imos facer un análise case forense para topar eses fallos no sistema, esas fendas que permitiron que todo se viñese abaixo. Para entender a mentalidade da época, esta frase dun sobrevivente é demoledora. É que o di todo. Algúns capataces miraban a chama como quen mira o ceu a ver se chove. Que nos está a decir isto? Pois que a seguridade era algo subxetivo, pura intuición, un a ver que pasa. Unha forma de traballar que hoxe nos parecería unha loucura, porque ignoraba por completo a ciencia e os riscos reais. Para non perdernos, en prevención usamos unha metodoloxía que se chama a árbore de causas. Imaginadeo como se fose pelar unha cebola, capa a capa, ata chegar ao núcleo do problema. Empezamos polo final, polo dano, eses 30 traballadores falecidos. Vale, por qué? A causa inmediata, a explosión. Pero, por que explotou? Seguimos tirando do fío. Pois porque había gas e unha faísca. Esas son as causas básicas. E a pregunta do millón, por que se deron esas condicións? E aquí é onde chegamos ao fondo do asunto. Fallos de xestión. A organización fallou, non se avaliaran os riscos, non había un plan. Estes son os fallos sistémicos. Isto non foi mala sorte, foi a consecuencia lóxica e previsible dunha xestión da seguridade inexistente. Ben, e agora imos facer algo que creo que é moi revelador. Imos coller as condicións que había en Fígols en 1975 e poñeras fronte ao espello da legislación actual. O contraste, vaya, é que é brutal e serve para ver todo o que avanzamos. A ver, empecemos polo máis básico na mina, o control do gas. Naquela altura, todo dependía da pericia, do ollo dun mineiro cunha lámpada de chama. Era subxetivo. Ose isto é impensable. O Real Decreto 1389/1997, que é a Biblia da seguridade mineira en España, é clarísimo. Fala de ventilación mecánica forzada, con cálculos precisos e de sistemas automáticos que miden o gas 24/7 e que pitan se algo vai mal. Non hai punto de comparación. E a faísca, de onde saiu? Pois dun equipo eléctrico normal e corrente. Hoxe, a normativa ATEX obriga a que calquera aparello que entre nunha atmósfera con risco de explosión estea certificado como antideflagrante, é dicir, deseñado para non producir faíscas. Pero hai algo máis, e isto é realmente tráxico.
Os mineiros non levaban autorrescatadores. Moitos deles non morreron no acto, senón afogados polo monóxido de carbono que viu despois. Hoxe a lei di que cada traballador, sen excepción, ten que levar o seu propio equipo de rescate individual. Ademais da explosión e o gas, a onda expansiva causou derrubamentos. E por qué? Porque os soportes das galerías eran de madella, postos un pouco a criterio de cada un, sen ningún cálculo de enxeñería. E as vías de escape, pois estaban en mal estado, moitas veces bloqueadas. De novo, se miramos o RD 1389/1997 hoxe, isto é unha infracción gravísima. A norma di que os sostementos teñen que estar calculados por enxeñeiros para aguantar e que as vías de evacuación son sagradas, teñen que estar sempre despexadas, ben mantidas e sinalizadas. Entón, en resumo, se un inspector de traballo vise hoxe as condicións de Fígols, atoparíase con unha lista interminable de incumprimentos. Non avaliar os riscos, ter unha ventilación deficiente, usar equipos non seguros, non dar equipos de rescate. Estamos a falar de infraccións cualificadas hoxe como graves e, a maioría, moi graves. Unha situación así hoxe suporía, sin dúbida, o peixe inmediato da mina, multas millonarias e, moi probablemente, responsabilidades penais para a dirección da empresa. Vale, xa vimos todo o que se fixo mal, pero a prevención de riscos moderna non consiste só en lamentarse despois do accidente, non. O seu obxectivo é construir sistemas sólidos para que os accidentes simplemente non poidan ocorrer. Vexamos entón como se enfocaría isto hoxe para evitar unha catástrofe así desde o principio. En prevención sempre se sigue unha orde lóxica, unha pirámide que chamamos a xerarquía de controles. A idea é ir do máis eficaz ao menos. Primeiro tentas eliminar o risco por completo. Si non se pode, usas controles de enxeñería, como máquinas máis seguras ou sistemas de ventilación. Despois, controles administrativos, procedimentos, formación, sinais, e só ao final de todo, como última barreira, están os EPIs, os equipos de protección individual. O que é tremendo no caso de Fígols é que os controles máis importantes, os máis eficaces, os de enxeñería, prácticamente non existían. A seguridade estaba construída sobre os cimentos máis débiles posibles. Entón, para que quede claro de que estamos a falar en concreto. Que medidas terían evitado o desastre? Pois mirade, é unha lista bastante directa. Un sistema de ventilación forzada, ben calculado. Detectores de gas automáticos con alarmas. Equipos eléctricos con certificación ATEX. Medidas para que o pó de carbón non sexa explosivo. Un plan de emerxencia escrito, coñecido e ensayado. E, por suposto, que cada mineiro vaise co seu autorrescatador. Nada disto é tecnoloxía espacial, é o estándar de seguridade básico oxio. E a gran pregunta, se tivesen aplicado estas medidas, que tería pasado? Pois as análises técnicas de accidentes como este non deixan lugar a dúbidas. Só cos controles de enxeñaría, ventilación, equipos seguros, etc., a probabilidade de que o accidente ocorrese sería inferior ao 5%. É dicir, cunha probabilidade de máis do 95% a traxedia teríase evitado. Isto é a proba definitiva de que non foi froito da mala sorte nin algo inevitable. Un desastre así obviamente deixa unha ferida moi profunda, pero tamén pode servir de catalizador para o cambio. Vexamos agora cal foi o legado de Fígols, como aquela traxedia, aínda que fose dunha forma lenta e dolorosa, axudou a cambiar as leis de seguridade en España para sempre. Se miramos a liña do tempo, vemos unha historia moi clara. En 1975 ocorre o accidente e baixo a dictadura a resposta inmediata é o silencio. Pero algo se moveu. 3 anos despois, coa nova Constitución, xa se menciona o deber dos poderes públicos de velar pola seguridade no traballo. O verdadeiro punto de inflexión chega coa entrada na Unión Europea, que nos obriga a apoiarnos as pilas. E así chegamos a 1995, 20 anos despois, cando por fin nace a nosa Lei de Prevención de Riscos Laborais. E o máis simbólico de todo é que, en 1997, aprobase ese Real Decreto de Seguridade Mineira, unha norma que parece estar escrita punto por punto para corrixir cada un dos fallos que levaron ao desastre de Fígols. E ao final, esta é a reflexión máis importante que podemos sacar de todo isto, porque non podemos traer de volta eses 30 mineiros, pero sí podemos asegurarnos de que a súa morte non fose en balde. Recordar Fígolos non é só un exercicio de memoria histórica, é un exercicio de responsabilidade. Cada lei, cada procedimento de seguridade que temos hoxe leva de algún xito a cicatriz destas tragedias. E chegamos xa ao final da nosa análise. Pero isto non pode rematar cun punto e final, senón con unha pregunta que nos temos que facer constantemente. Aprendemos de verdade as leccións do pasado? Temos as leis, temos os sistemas, pero aplicámolos con rigor cada día, mantemos esa vixilancia ou corremos o perigo de esquecer, de relaxarnos e de que a historia, de algún xeito, se poida repetir. Esta análise quere ser sobre todo unha homenaxe á memoria dos 30 traballadores das minas de Fígols. A súa perda un recordatorio permanente da nosa obriga de loitar por un traballo seguro.
sempre. Moitas gracias por acompañarnos nesta viaxe de análise e memoria.